Ola, volvemos outra vez a Guarda, porque a última vez que estivemos, que puxamos un vídeo da Cetaria da Redonda, había un temporal de medo e aquí non había maneira de acercarse, é imposible. E un poquinho máis, a beira da Redonda, hai outra Cetaria, incluso eu creo que as dimensións son máis grandes, de que lle chaman, creo que a Altiña. Non tiña aquí o cuaderno de notas. Bueno, o tema é que nesta, se vedes que isto estaba dividido en compartimentos, parte deste xa perderon a parte da súa estrutura, pero nestes que teño aquí, veredes que isto eran como compartimentos, unha especie de caixóns, no que había unha entrada, que supoño onde se entraba para coller a bichería que había dentro. Isto, sobre todo aquí había langosta, lombrigante, que se mantiña vivo para comercializar logo, pero o teito eran ladrillos de cerámica postos así e que permitían a entrada e salida da auga. E incluso as divisións destes tamén eran ladrillos postos para que a auga entrara, saía, se movera por dentro. Lóxicamente aquí, isto, quen facía que a auga estuvera sempre fresca era o mar mismo, que facía que entraba por aquí, e isto se dividía por todo o sitio. Esta é curiosa, conserva parte desta estrutura, e por ali, bueno, máis, curioso, chámase, creo que a Altiña. Logo pondremos fotos, vídeos e isto. Se alguén sabe algo máis de como funcionaba isto, pois que o conte, vale? Eu vou continuar facendo unhas fotos. Chao!